O sábado arrancarán as celebracións do Samaín de Ribeira co Festival de Alfaia, que subirá ao escenario a máis dun cento de nenos. Ao remate realizarán un desfile polas rúas de Ribeira, que concluirá na carpa da Praza de España, que alberga unha exposición de terror. Despois do festival faremos o desfile que, bueno, pola mala previsión do tempo, será un pouco máis curto, vale, do previsto. Pero, bueno, que será maravilloso tamén. Despois, ás 7 da tarde, daremos comezo a inauguración á carpa municipal, onde veredes moitas novidades, monstruosas, agradables, desagradables, de moito medo, moitas novedades que van a haber este ano que seguramente a todo o público estou segura que lle vai encantar. Ademais destas actividades programadas principalmente para os cativos, que poderán gozar de animación na carpa ata o luns, o Concello deseñou tamén unha oferta máis ampla para público adulto. Por unha banda, a estrea de Santa Compaña de Fernando Cortizo o xoves 30 no Auditorio, así como a lectura dramatizada de Don Juan Tenorio, que o Grupo Municipal de Teatro preparou para o 1 de novembro. Pois dentro do Concello de Ribeira tamén pensamos na xente non tan cativa. Temos unha programación feita xa o día 30 con unha estrea que é a Santa Compaña de Fernando Cortizo, un galardoado director de cine galego, e se vai a estrenar no auditorio, na sala polivalente, no novo auditorio. Tamén continuando coa programación e ademais como unha novidade, en esta ocasión, pois, o Grupo de Teatro Municipal de Ribeira tivo a ben facer unha peza especial de Don Juan Tenorio, de José Zorrilla, unha adaptación de unha obra teatralizada, que vai a ser unha lectura teatralizada, que é como unha novedade, digamos, aquí en Ribeira, non? Esta actividade prevista inicialmente para as 7 da tarde no cemiterio municipal trasladarase ao interior da igrexa parroquial por mor das malas previsións meteorolóxicas.